A ver, que as brasas están preparadas. Non hai un churrasquiño, unhas tapiñas, uns viñiños. A ver, onde vai o churrasco? As brasas xa están listas, xa hai tempo. Veña. Sí. Hola, moi boas noites, querido amigo. Quen é? Sí. Perdón, Quen é? Xosé Ramón Galloso da Televisión de Galicia, do Luar. Bueno, carallo. Pero na noticia mañá non traballas, ó. Perdón. Un minuto. Pero ti non traballas mañán, non tens máis que facer. Andas de carallado tocando no teléfono. Home, no, pero vai por adiante, hombre. Pero deixa dormir a xente, hombre. Perdona, home, estamos facendo... Pero que estamos facendo tanto lar, tanta coño marinera? Stephen Hawking de buracos negros e cousas deste tipo, pues, sabe moito. Pero de aliens non ten nin puta idea. Porque vale, ou seja, ti ves un alien, un tipo de 2 metros, con forma de lagarto, amarelo, tal, acojona. Pero despois son unhas belísimas persoas. O sea, eu, das veces que me teñen aducido, teño tomado licor de ervas con eles, pero a rachar. Que poden ser hostis? Bueno, a ver, a sonda anal ao principio doe, pero unha vez que o repiten e tal, non hai problema ningún.